O BNG de Outes denuncia o incremento do gasto político que haberá co novo goberno. Os nacionalistas afirman que con este feito un dos argumentos cos que os populares xustificaron a moción de censura convértese nun engano. Mañá debaterase en Outes nunha sesión plenaria extraordinaria a proposta de salarios do novo equipo de goberno. Neste sentido, o agora partido da oposición, o BNG, vén de denunciar que a proposición que se debaterá no Salón de Plenos suporá un aumento do gasto político para as arcas municipais. En lugar, temos o salario do alcalde, que pasará a cobrar 39.500 euros ao ano e, cousa importante, compatibilizará co seu traballo de autónomo. Isto o único que fai é desmontar outro dos argumentos banais que usaron para facer a moción de censura criticando ao anterior alcalde por compatibilizar o posto de alcaldía coa universidade. E confirmando un engano máis á veciñanza de Outes, posto que o alcalde un día ou dous despois da moción de censura, dixo literalmente que eles non dixeran que iban a meter a Tono Camaño dentro do goberno. Sen embargo, finalmente sí que formará parte do equipo de goberno de Outes. Por concelleiro de Deportes cobrará 34.500 euros ao ano. A isto súmase o salario de Domingos, que cobrará 34.400 euros en adicación parcial ao 90% para poder compatibilizar con outros negocios. Aos salarios temos que sumar a suba en dietas por asistencia. Suben de 60 a 100 euros o que se cobra por cada pleno. Suben de 60 a 120 euros o que se cobra por xunta de goberno local. E crean, de novo, o que xa tiñan no pasado, o que lle chaman unha xunta de coordinación de concelleiros, que só é unha excusa para cobrar 75 euros semanais cada concelleiro do Partido Popular. Unha comisión que apunta que noutros concellos foi declarada irregular. Eles fan isto justamente para pagarlles polo traseiro e dicir que reducen os salarios, pero a realidade é que aumenta o gasto político. Por desgracia, isto o que amosa é a hipocresía dun partido que fixo campaña sucia dende o primeiro momento sin aportar nada en positivo a este concello, criticando ao goberno de coalición por supuestamente un derroche e un gasto moi grande en políticos, cando realmente eles xa son un goberno máis caro que ao noso. O voceiro do BNG de Outes afirmou que os nacionalistas seguirán traballando en favor da veciñanza de Outes, facendo propostas en positivo para atender ás demandas dos veciños.